A Deputación de Pontevedra crea un novo programa para apoiar os artistas na súa vertente creativa. A diferencia de outras iniciativas nas que os creadores promocionan o seu arte, neste caso, a Deputación, en colaboración co Náutico de San Vicente, poñen en marcha Depucrea, un programa mediante o cal 6 artistas convivirán durante 2 semanas na contorna do establecemento grovense para crear obras en común. E que ten como obxectivo que as creadoras e creadores de diversas disciplinas poidan durante 15 días crear, non? E crear convivindo e obtendo moitas ideas deste espacio maravilloso que cando non chove é precioso, pero cando chove é inmensamente precioso. Ata eu podería crear vendo este lugar. O Náutico de San Vicente é vital para que estes artistas desenvolvan a súa arte, xa que o programa busca tamén promover espazos diferenciais para a creación contemporánea en contornas naturais e sostibles. Xa tiña ganas de abrir o Náutico a outras disciplinas artísticas que non foran a música exclusivamente, e esta iniciativa que partiu de Paula Cabaleiro, a directora de Cultura da Deputación, pois para mí foi unha boa noticia poder darlle ao Náutico outra utilidade para outra xente, para atopar neste espacio pois as inspiracións como a lugar de creación. Os artistas poderán tamén recibir visitas de outros profesionais de asociacións da zona ou incluso da propia veciñanza. Desta forma, Depucrea mestura cultura, natureza e cidadanía. Bueno, incluso durante os 15 días vai haber portas abertas, incluso é probable que se plantese a colectivos desta zona poder tamén participar na creación. O que vai ocurrir cando rematen os 15 días é que poderemos ver a obra, non? Aquí tamén verán artistas profesionais a dar charlas, é dicir, vai haber moita actividade. Unha vez rematados os 15 días, os artistas mostrarán as súas creacións a todos os públicos.